caminos por caché. Hai que pensarlo moi ben. Preparados para saltar en Arzúa, porque a festa son eu. Teño unha festa no meu peito que é o motor da miña vida. Sei que a levo ben adentro para que non se apague o día. Bomba! Se algunha vez chego o inverno, meu peito fica quentiño. E así que ten as ideas e así que dan os sentidos.